Saludos, bienvenidos. La falta de apoyos del Gobierno para sacar adelante la reducción de la jornada laboral deja a 68.200 trabajadores de la provincia de Ourense con el mismo horario. El Concello de San Cibrao das Viñas se convierte en el primero de la provincia en firmar un acuerdo de cesión de suelo con la Xunta para la construcción de 12 viviendas públicas. Y el actor, guionista y director Daniel Guzmán recibirá la Calpurnia de Honra en esta edición número 30 de LOUF. Comienza aquí nuestro informativo. El veto a la reducción de jornada deja a 68.000 ourensanos sin recorte horario. Más de la mitad de los afiliados de la provincia superan las 37 horas y media semanales que pretende implementar el Gobierno. La falta de apoyos del Gobierno para sacar adelante la reducción de la jornada laboral deja a 68.200 trabajadores de la provincia de Ourense con el mismo horario. Esta cifra se desprende de las estimaciones de la última encuesta de población activa, cuyas estadísticas al cierre del segundo trimestre de 2025 reflejan que actualmente cerca del 60% de los empleados por cuenta ajena trabajan más de 37 horas y media semanales. Dentro del mercado laboral ourensano hay profesiones que notarían los efectos de la aplicación de esta normativa con mucha mayor intensidad, especialmente la hostelería, el sector con más tiempo de trabajo efectivo a sus espaldas y donde las horas de desempeño laboral a la semana alcanzan en la provincia una media de 45,3, muy por encima del nuevo umbral. También tendría especial incidencia en sectores como la industria extractiva, la construcción, el comercio y el transporte. En el lado contrario, los trabajadores de la sanidad, educación y el sector financiero e inmobiliario son los que mejor escenario presentan en la actualidad, todos ellos ya por debajo de las 37 horas y media semanales que pretende aplicar el Gobierno. Según los últimos datos de horas trabajadas por los ourensanos, la media de horas semanales de los profesionales de la provincia se sitúa en 38,8 cada semana. O Concello de San Cibrao das Viñas convértese no primeiro da provincia en asinar un acordo de cesión de solo coa Xunta para a construcción de 12 vivendas públicas. Nos últimos 25 anos, o Concello de San Cibrao ten multiplicado a súa poboación. Hoxe están a piques de chegar aos 6.000 habitantes e a vivenda supón o seu principal reto. Por esa razón, veñen de asinar un acordo de cesión de solo coa Xunta de Galicia que permitirá a construción de 12 vivendas públicas. Temos moitas zonas nas que se pode urbanizar vivenda unifamiliar, pero hoxe estamos aquí para presentar un proxecto de vivenda en edificio dentro dunha urbanización a quen lle quero agradecer tamén aos veciños que hoxe nos acompañan aquí. Son os veciños que veñan a interesarse por un proxecto. É unha fórmula que vai a instaurar a Xunta de Galicia, ou que xa instaurou, que está facendo vivenda de promoción social debido de promoción pública, debido ao problema de vivenda que temos na nosa comunidade, non? En todo Galicia e particularmente tamén en Ourense. Se queremos que medre a nosa provincia, se queremos que medren os nosos concellos, pois temos que ter vivenda para poder ofrecela, non? Ademais, hoxe mesmo publicouse no perfil de contratante da Xunta a licitación da redacción do proxecto e dirección de obra do inmoble por un importe de 95.000 euros. As empresas interesadas neste contrato terán ata o vindeiro 24 de outubro para presentar as súas ofertas. Estas vivendas de promoción pública non son só para veciños e veciñas, que por suposto tamén, senón para traballadores que queiran vir a residir a San Cibrao das Viñas, porque estas vivendas se adxudicarán a inscritos no rexistro de demandantes que residan no Concello de San Cibrao ou tamén que traballen no Concello de San Cibrao. Non perdemos o tempo e por eso, alcaldesa, hoxe mesmo se publica no perfil do contratante a licitación para que proxectistas presenten as súas ofertas para redactar os proxectos e a dirección de obra desta inversión de 2,3 millóns de euros estimados para que estas vivendas sexan unha realidade o antes posible, para poder licitar canto antes posible esa execución de obra para que sexa unha realidade o antes posible e seguir así. mellorando a calidade de veciños e veciñas de San Cibrao e tamén seguir así a incrementar a poboación que está a traballar aquí e que quere residir en San Cibrao das Viñas. Sanidade destinará 180.000 euros para analizar a auga naqueles concellos que se viron afectados polos lumes. A Consellería de Sanidade, por medio da súa Dirección Xeral de Saúde Pública, vén de deseñar un plan de actuacións extraordinarias nas augas de consumo, combinando medidas de autocontrol nos municipios con tarefas extraordinarias a cargo dos inspectores de saúde pública, intensificando a súa actividade nas zonas afectadas polos lumes. O obxectivo desta medida é reforzar o seguimento que xa se fai de xeito habitual para garantir que a auga sexa segura tanto a curto como a medio prazo logo da vaga de lumes que afectou especialmente a provincia de Ourense. Ademais de asesoramento técnico, a Xunta tamén decidiu asumir o custo das analíticas necesarias para verificar a calidade das augas nos concellos afectados mediante a sinatura de convenios de colaboración por importe de 180.000 euros. Os profesionais do Sergas atenderon entre o 11 e o 26 de agosto máis de 200 casos relacionados con incidencias provocadas polos lumes. Daniel Guzmán recibirá a Calpurnia de Honra no OUF. O balneario de Laias acollía a presentación desta 30ª edición. O actor, guionista e director Daniel Guzmán recibirá a Calpurnia de Honra, a edición número 30 do OUF. Así o anunciaba o presidente da Deputación de Ourense, Luis Menor, durante a presentación oficial do festival no balneario de Laias, nun encontro que reunía destacadas autoridades autonómicas e provinciais. Todas coincidían en salientar a relevancia do OUF como referente cultural e escaparate internacional do cinema. A cita en Laias marca o inicio dunha edición especialmente simbólica que celebra tres décadas de compromiso co cine e coa promoción cultural da provincia. No transcurso do seu discurso, o director, Óscar do Viso, presentaba o libro conmemorativo desta 30 edición, unha obra da xornalista Sonia Torre que recolle cunha mirada panorámica e emotiva algúns dos momentos máis significativos vividos ao longo destas tres décadas. Durante a presentación tamén se anunciaron os membros do xurado da sección oficial internacional, a sección oficial Panorama Galicia, a oficial curtametraxes Aisgue e Cima, 17 profesionais de diferentes eidos do audiovisual. Ourense Film Festival celebrarase do 26 de setembro ao 5 de outubro, coorganizado pola Deputación de Ourense e a Asociación Luarada. Entre as moitas novidades para esta edición destacan a residencia audiovisual para creadores mozos Faíscas, a composición dun tema musical propio a cargo de José Manuel Cancela, novas seccións como Xeración OUF ou Agarimo ou o redeseño da Calpurnia polo autor desta, o escultor Manuel Buciños. O Concello de Barbadás convoca un ano máis as axudas para libros e material didáctico de educación infantil para familias vulnerables. O Concello de Barbadás lanza un ano máis a convocatoria de axudas económicas para libros e material didáctico de educación infantil. O goberno local lanza esta liña de apoio ás familias máis vulnerables do municipio, para as que o inicio do curso escolar supón un forte impacto económico. Son axudas para comprar libros, material didáctico, batiñas, mochilas e outros materiais que precisan en infantil. A cuantía das axudas ascenderá como máximo a 100 euros por neno ou nena. As familias ou unidades de convivencia beneficiarias non poden exceder os 5.700 euros anuais por membro familiar. Unha vez recibida a axuda, poderán adquirir libros e material didáctico dos ciclos de educación infantil, tanto en centro público como privado, en tramos concertados. O Concello destina desde hai anos unha partida específica nos seus orzamentos dirixida ás familias máis desfavorecidas. O prazo para solicitar a subvención remata o 11 de outubro. La neuropsicóloga Sara Herrero inauguraba anoche la temporada del Foro La Región con una conferencia sobre el deterioro cognitivo. El Foro La Región abrió la temporada de su 30 aniversario con la conferencia de la neuropsicóloga Sara Herrero, que impartió una ponencia sobre las maneras de convivir mejor con el deterioro cognitivo. Esta primera cita se organizó de manera conjunta con AFAOR. De hecho, la presentación de la ponente corrió a cargo de su presidenta, Mariló Neira. Herrero comenzó su intervención explicando los cuidados básicos que todas las personas deben llevar a cabo como prevención, haciendo especial hincapié en la estimulación mental o cognitiva. Afortunadamente, cada vez se le presta más atención. Es cierto que hace algunos años esto de ir a entrenar el cerebro como que no, parecía que no tenía mucho sentido, parecía que eran tonterías, y de repente ahora pues hay mucha más conciencia de que cuanto más actividad tenemos a nivel cognitivo, a nivel mental, mucho mejor, y que actúa como protector frente al Alzheimer, como protector, que no como cura, ni muchísimo menos, esto yo creo que lo sabemos todos, ¿no? E chega o momento de repasar os concertos do Xacobeo da vindeira semana. O ciclo de concertos Coruña Sounds celebra este ano unha nova edición, consagrado xa como un dos ciclos de concertos na Coruña e Galicia máis importantes. No programa deste 2025 atópanse os dous concertos que ofrecerá Joaquín Sabina no Coliseum. Será os días 18 e 20, con motivo da súa xira de despedida. Lo que duran dos peces de hielo en un whisky on the rocks. A sétima edición do Caudal Fest, a última gran festa do verán, por ser o festival que pecha a tempada festivaleira do verán en Galicia, vaise celebrar os días 19 e 20 no Xardín do Pazo de Feiras e Congresos de Lugo. No seu cartel, unha grande variedade de artistas de diferentes estilos. Entre eles, o venres estarán nomes como a Love of Lesbian, Dani Fernández, Niña Polaca, Vega ou Carlos Ares. Xa o sábado será o turno de Carolina Durante, Zahara, Melendi, Eli Ella, The Rapants ou Marlon. E hasta aquí noso informativo diario. Nos vamos. Volvemos el lunes con más noticias Ourense.